Hola a todos e todas. Aprende a crear un pendrive USB co sistema Linux de maneira que poidas probar este sensacional sistema operativo sen ter que despedirte de Windows. Tamén pode que teñas un ordenador antigo que xa non usas, o cal podes aproveitar instalando este sistema operativo gratuito e darlle de novo utilidade o teu bello ordenador. Instalaremos Elementary OS, esa é a distro escollida. É gratuito e non require moita potencia para funcionar con soltura. Ademais, o seu deseño é similar ao do Mac OS, o sistema operativo dos Macintosh. Para non destruires todos os datos do teu PC, imos a instalar a distro de Elementario S nunha memoria USB. Unha de 4 GB é suficiente. Primeiro de todo, temos que descargar os ingredientes necesarios. O primeiro ingrediente é a propia distribución de Elementary. Trátase dun único arquivo que contén todo o sistema operativo. Abre o teu navegador e pon esta dirección na barra de direccións http s dous puntos dúas barras hacia a dereita elementari.io barra hacia a dereita es barra hacia a dereita ou senón simplemente pon no buscador elementario s e debería aparecer a súa páxina oficial nas primeiras búsquedas Ofrecer un sistema operativo tambo de maneira gratuita é increíble, pero por se si alguén quere agradecerlles a súa labor doando unha cantidade, pode facelo dende aquí. Nos, só imos a descargalo para aprobalo, ainda que unha vez que o teñas, non tes por que pagar nunca. Pulsamos sobre Personalizar para tipear a cantidade que queremos pagar. Poñemos 0. Automáticamente, el botón azul de comprar Elementario S cambia a descargar Elementario S. Pulsámoslo y e esperamos que descargue. Se queres podes crear unha carpeta no escritorio onde ir engadindo os programas que necesitamos. Agora é o turno de descargar o programa Rufus, unha pequena utilidade que escribirá a imaxe do Elementary na nosa memoria USB. Teclea esta dirección https dous puntos dúas barras hacia a dereita rufus.ie hacia dereita. Unha vez dentro da páxina de Rufus, baixamos ata a sección de descargas. E baixamos a última versión que atopemos, a 3.9 nesta ocasión. Reservámoslo en nuestra carpeta de ingredientes. Ahora conectamos o noso pincho USB. Es ahora de ejecutar Rufus. No necesita instalación. Solo fai un doble clic sobre él. Aparecerá esta ventana do programa. En dispositivo escogemos a nosa memoria USB. Debería haberla reconocido o ejecutarse o programa. Asegúrate que teña o nome da túa memoria ou a súa marca e mesmo tamaño de gigas. En elección de arranque, debe estar escollido disco ou imaxe ISO. Pulsando en Seleccionar, dirixímonos a nosa carpeta de ingredientes onde temos a imaxe ISO descargada de Elementary. Todo listo. Pulsamos en Empezar. E Rufus escribirá Elementary na memoria. Se nos pregunta algo, escollemos a opción recomendable. Ten cuidado porque todos os datos da túa memoria USB sobreescribiránse, é es dicir, quedarán borrados. Coidado porque ao terminar o proceso, o botón de empezar vai volver a quedar activo. Non nos vayamos a pulsar outra vez. O noso novo sistema operativo está listo para correr. Dependendo do PC onde o vayas a executar, necesitarás activar o menú de arranque e cambiar a orde de arranque para que o ordenador cargue antes que Windows, primeiro o que hai na memoria USB. Para facer isto en Windows 7, debes entrar na BIOS na que non debes baixo ningún concepto cambiar nada a non ser que sepas moi ben o que fas. Activa onde poña Boot Menu a Enabled se estaba en Disabled. En a orde de arranque, sitúa de primeira a memoria USB, que aparecerá como a Removable Device. En Windows 10 segue este proceso. Na pestana Security, localiza a opción Secure Post Control e cambia ou cerciórate de que está en Disabled. Na pestana Boot, localiza a opción Launch CSM, que debe marcar Enabled. Vai á pestana Save and Exit e guarda os cambios para sair. Volve a entrar na BIOS directamente outra vez. No meu caso, teño que manter pulsado F2 mentre reinicio. En la pestaña Save and Exit localiza a opción Boot Override y seleccionamos o USB que aparecerá comenzando por UEFI. Ahora chatemos a Elementary a vista. Pronto disfrutaremos de él. En Canto Cargue pedirános seleccionar o idioma y si queremos instalarlo o usó probarlo. Apretamos en Probar Elementary. O escritorio de Elementari aparecerá por fin. Enseño vos unhas capturas de mellor calidade. No seguinte vídeo aprendermos a descargar aplicacións para que non nos falte nada. Neste tutorial só so aprendermos o básico para o seu funcionamento. Configura o dende este símbolo para que detecte a túa rede Wi-Fi. Prácticamente só so temos que seleccionar a rede e poñer a clave de acceso. Aquí está un navegador. Llámase Epiphany Stanodoc. En de aquí puedes apagar o ordenador.